Moi boa tarde. Imos a comezar este clube de lectura de Oso Negro. É o primeiro que facemos, así que pois pido unha certa clemencia. Vamos a ver como podemos facelo funcionar. Para min é un placer poder participar en isto. Hai un detalle, non me acordaba que as 8 era un pouco o aplauso colectivo pola sanidade pública, que tamén está moi ben. Entón, creo que o máis xusto é que fagamos un poquinho de tempo durante 5 minutos. Eu tamén escoito desde aquí os propios aplausos, entón podemos un pouco agardar a que rematen 4 ou 5 minutos e empezar, non? Empezar un poquinho con este clube de lectura. Por ir explicando un poquinho a mecánica, como facer isto é moi sinxelo, a miña idea é bastante sinxela. O que se trata é de comentar un pouco este libro. Hai xente que me preguntou por que non falábamos tamén do Exército de Fume. Bueno, pois é un pouco para pautar as novelas. Se estas cae ben e resulta interesante, pois podemos organizar outro clube de lectura con Exército de Fume, incluso máis adiante incluso poderíamos facelo con algún outro libro e poder un pouco falar. Básicamente é un espazo para poder falar de literatura, de cultura e de cousas que nos apaixonan. Non só sobre as novelas, senón sobre as historias que están detrás das novelas. Un pouco a mecánica que penso para o clube de lectura podería ser, digamos, plantexarnos preguntas e respostas, é dicir, que podades facer preguntas e eu podo ir respondéndoas. Quizáis ao principio podo facer unha pequena presentación do libro, sobre todo non tanto do libro, senón tamén un pouquiño de por que o escribín e como empecé a escribilo, e a partir de aí, se ides facendo preguntas, pois eu podo ir respondendo pois a moitas dudas que teñades ou a curiosidades. É dicir, este é un club de lectura tamén para falar de todas as trangalladiñas que están por detrás dos libros, que hai mogollón de anécdotas de antes de facer o libro, do proceso de documentación, de onde saen algunhas das historias, pero tamén de cousas que pasaron despois do libro. E, de feito, xa algún lector me decía, hai un momentiño, me decía Carlos, decíame, oes, texe que contar o que pasou en Muros cando fomos a facer o roteiro do Anxo Negro, non? Entón, nada, é dicir, según vaiades facendo preguntas, podedes ir poñéndoas, eu as vou recollendo e según van chegando, pois as vamos un poquinho comentando, non? E vamos dicíndoas. Ben, pois primeiro, o que vos teño que dicir dos libros, hai unha cousa que eu sempre digo, as novelas teñen un período de escritura, teñen un período de documentación e de creación, pero eu sempre digo que as novelas se escriben durante toda a vida. É dicir, a novela, calquera novela, comezas a escribir prácticamente desde o momento no que naces. En elas acabas poñendo de maneira consciente ou de maneira inconsciente, de alguma forma, cousas que están na túa memoria, cousas que teñen que ver ca túa personalidade, desde que eres pequeno. Entón, cando me preguntan canto tempo leva a escribir unha novela, pois son un pouco renuente a dicilo porque realmente as novelas, incluso a veces, as partes máis complexas das novelas as resolves antes de que te poñas mesmo a escribila, incluso de que te poñas mesmo a pensala. A veces tes unha idea, tes unha imaxe na cabeza, esa imaxe apareceu hai 10 ou 15 anos, e, sen embargo, non acabas materializando, incorporando un texto, unha narración, ata moito tempo despois. Pero se teño que falar digamos, do punto de partida do Anxo Negro, teño que falar do momento no que eu empecé a vivir tamén no rural. Teño a sorte de ter unha propiedade no rural, na estrada, nun lugar moi bonito. De repente, eu que son vilego, reivindico ser vilego, é dicir, non son dunha cidade, non son dunha aldea, son dese espazo intermedio que son as vilas galegas, que son moi importantes para entender o que é Galicia e a cultura galega desde sempre, sobre todo a partir do século XIX. Boa parte da idea de Galicia se forxa moitas veces nas vilas, por eso reivindico ese lugar intermedio dun vilego que está moi en contacto co mundo rural, pero que ao mesmo tempo ten algo de urbanita e da mentalidade urbanita. É dicir, son un pouco as dúas cousas. E é unha reivindicación que en Galicia non é moi habitual. Entón, eu como vilego, de repente, comezo a vivir no rural e de repente comezo a atopar con moitas cousas deste mundo, con moitas cousas do mundo rural que me empezan a pasar en carne propia.
non era yo un mundo rural, é dicir, eu traballo moito, como sabedes, co mundo rural a través de iniciativas de recuperación de patrimonio, de cuestións vinculadas á arqueoloxía, a temas de patrimonio cultural, entón non era algo que descoñecera, pero unha cousa é saberlo e outra cousa é vivilo, é dicir, sentilo e velo contigo mesmo. Entón, no momento no que empecé un pouco a ter que asentarme nunha propiedade do rural e entón lidiar con todo ese mundo, complexísimo mundo das terras, dos marcos, das lindes, das relacións veciñais, de identificar quen é cada persoa, de repente todo eso me din conta de que era unha arquitectura prodixiosa, unha arquitectura social prodixiosa, é dicir, que moitas veces fronte ao mito que se nos decía de que os galegos matan por un marco ou algo así, o que me parecía absolutamente brillante era a forma na que os galegos conseguían evitar grandes conflictos por situacións de terra, non? É dicir, por situacións de propiedades. É dicir, en que consistían esas estrategias para evitar que eses conflictos chegaran? Pois moitas veces esas estrategias eran unha tremenda paciencia, a capacidade de unhas persoas de mediar con outras, a capacidade de conectar, de ter vínculos e atopar familiares que axudan e que están noutro lugar, é dicir, as aldeas como unha especie de complexa malla de relacións sociais. Non? Entón, sempre me chamou a atención, quería escribir unha historia que fose máis alá moitas veces dos estereotipos que están moitas veces presentes fora de Galicia, pero tamén dentro de Galicia, dentro incluso da literatura galega e do visual galego, alrededor desa visión un pouco brutalizada e salvaxe da aldea galega. Quería loitar contra eso porque sempre me pareceu ao revés, sempre me pareceu moi civilizada, é dicir, a aldea galega no sentido de moi construída, moi social, moi basada en pequenas cousas. E non se trataba de idealizar, sino de reivindicar esa aldea como un espacio, como unha malla moi consistente, non? Entón, así empezou a novela. E, ademais, un día de repente me din conta de todo eso e todos os recordos, a miña experiencia previa de relación co mundo rural e cas comunidades rurais vinculado ao patrimonio cultural, que tiña historias tremendas, callou como se fora, de alguna forma, o leite, non? Catalizouse nesta historia. E, ademais, ten unha historia que ten moito a ver co traballo rural, porque o que facía era, todas as mañás, enfrontábame a silvas, a selvas, a manijua, que diría a miña avoa, é dicir, a intentar limpar e poñer un pouco en orde toda aquela propiedade que tiña, e durante todo ese traballo maquinal, é dicir, na miña cabeza, iba forxando e fraguando a historia que estaba aquí dentro. Así que polas mañás matábame a traballar, desbrozando, talando, reparando muros, e pensaba todo o tempo no argumento do que ia escribir pola tarde. É dicir, que o que di moitas veces de que ti te sentas e empezas a escribir e todo iso, moitas veces, sobre todo cando tens que escribir novelas como esta, que teñen unha trama bastante complexa, un grupo de tramas bastante complexas, son novelas nos que realmente te costa moito máis, ou tens que investir moitísimo máis tempo pensándoas moitas veces que escribíndoas, non? Entón, grazas a eso, grazas a esa aposta un pouco por pensar e por darme a volta un pouco a esta novela, pois foi como empecé a escribila. É dicir, pero é dicir, a veces aí na vida unha historia está aí presente, pero ten que acontecer algo para que esa historia calle, non? Ese tope. Era o primeiro que vos quería contar, entón tamén eso, se tedes preguntas ou se tedes consultas ou dúbidas ou queredes ir preguntando, pois podedes ir facendo preguntas e eu podo ir recollendoas e ir un pouco contando a partir delas, non? Máis cousiñas que ten que ver, hai moita xente que me ten preguntado, por exemplo, polo territorio da novela. Claro, a novela está ambientada na Costa da Morte e ademais nunha zona un pouco como bastante específica da Costa da Morte. A clave de eso que está, hai como un lugar central que é perfectamente recoñecible, Corcubión. Non? Entón, un sabe, e hai máis lugares, é dicir, está o Pindo, e a partir de aí, pois hai toda unha serie de territorios imprecisos que a xente lle resulta fácil comprender ou que todo o mundo lle resulta, intentaba saber que tipo de lugares eran. Sobre todo a parroquia de Cereiro.
que é onde suceden as cousas, non? Entón, este era un pouco o primeiro secreto que vos quería comentar, é dicir, porque moitísima xente pasou, por exemplo, que chegaba a Corcubión e ia á oficina de turismo e preguntaba pois onde estaba o mosteiro de Cereiro, non? Entón, ao principio, a xente de turismo de Corcubión pois non sabía moi ben de que lle estaba falando, hasta que se empezaron a interesar sobre o tema e xeron, pois mira, o mosteiro non, ese mosteiro como tal non existe, non? Entón, pero a xente de Corcubión tiña como moi claro o lugar no que estaba ambientada. Tiña moi claro eso. Que tiña claro? Pois, eles para a xente de Corcubión, por exemplo, Cereiro é a parroquia de Buxantes, en Dumbría, que é unha parroquia que ao salir de Corcubión, se, por exemplo, se lembrades Corcubión, pois está antes, se un ven desde a costa está Brens, non? Está o porto de Brens, que hai a fábrica esta. E por aí arriba se sube, cara a Dumbría, e hai unha parroquia bastante montesía, moi bonita, que se chama Buxantes, non? Que ten unha igrexa de barroco compostelano espectacular. Entón, para os de Corcubión estaba como bastante claro que Cereiro era Buxantes, pero non exactamente Buxantes, aínda que ten cousas de Buxantes. Por qué? Porque eu traballo moito con territorios. Me gusta moito que as novelas teñan moi claro o territorio. Entón, e ao mesmo tempo me interesa o patrimonio cultural. Entón, a noción de paisaxe, a noción de territorio para mí sempre é moi importante. O territorio non é só un decorado. O territorio ten que ser unha personaxe, ten que contar cousas, ten que ser capaz en sí mesmo de darte claves para entender todo o que está sucedendo, non? Entón, o que fixen foi seguir un pouco o consello de Humberto Eco, que ten un ensaio moi chulo que se chaman As apostillas ao nome da rosa. A veces, nalgúnas edicións do nome da rosa da novela están incluídas ao final, e no que explica un pouco algúns dos trucos ou dos procesos que fixo para escribir o nome da rosa. Entón, el contou que había unha cousa moi interesante que, por exemplo, cando seguía as conversas dos personaxes, por exemplo, do refectorio á biblioteca, el chegou a calcular ou a medir o tempo que lle levaba, que lle levaría ir do refectorio á biblioteca. Entón, as personaxes nese camiño falaban só ese tempo. Ese tempo. Entonces, o Humberto que colleu e mediuse seguindo máis ou menos canto tempo lle levaría ir paseando nunha distancia aproximada a que el calculaba que estaba o refectorio a biblioteca. De feito, hai un mapa da abadía do nome da rosa que se pode dar. Entón, me gustou moito esa metodoloxía e o que pasa que fixe un pouco o meu xeito. É dicir, o que fixen unha parroquia galega en 3D. É dicir, construín toda unha topografía e nesa topografía fun ubicando todos os elementos. E de alguma forma, que ocorre? Eu sempre digo que as parroquias galegas é como unha especie de USB, é dicir, é como unha especie de software, ti tes un territorio e cargas é como se cargaras o USB e aí xa tes unha parroquia galega, porque sempre vai haber unha serie de componentes. Que componentes vai haber? Pois imos ter a igrexa habitualmente nun lugar central. Moitas veces preto incluso de algún lugar de memoria, como pode ser un castro, non? Pero despois hai moitos máis elementos. Por exemplo, nas zonas altas da parroquia, moitas veces imos ter unha necrópole megalítica, é dicir, un conxunto de mámoas. Vale? Hoxe en día moitas veces a prado ou abandonadas, é dicir, nestas zonas montesías que están nas zonas altas, que teñen un fragueiro, que son un pouco penedentas, non? Sempre hai eso. E moitas veces o garón desa necrópole megalítica e nesas zonas altas da parroquia imos ter unha humilde capela. Imos ter unha humilde capela de devoción que se sube unha vez ao ano e que moitas veces de alguma forma está sancionando o espazo antigo da necrópole megalítica nesa fascinante secuencia cultural que temos a sorte de poder contar en Galicia, non? Correcto, así que temos unha zona alta, temos unha necrópole e aí se recordades, é dicir, non vou facer spoiler, pero ali temos unha capela que vai ser moi importante na zona alta da parroquia, que vai ser moi importante nesta novela. Despois temos todas as que son as aldeas. As aldeas están repartidas, digamos, por longo do espazo da parroquia e a diferentes distancias con respecto á igrexa parroquial. Iso foi unha cousa que houve que contar. Entón, algunhas aldeas son máis labregas, outras menos. Se lembrades na novela, temos unha aldea na que se produce un incendio, no que hai unha capela. Logo falarei desa capela, que é onde eles teñen metidos pois unha serie de santos, non? Bueno, pois esa é a típica aldea na que hai un antigo
casa forte ou unha casa grande que acaba sendo convertido nunha casa de labradores, etcétera, etcétera. Pois eso é moi típico, non? E despois esta outra zona, que tamén é moi habitual, en da que quizáis a xente sexe menos consciente. Na parte baixa da aldea ou da parroquia, ou quizáis contra algunha zona da parroquia na que pasa un río fondo, na que hai un caborco fondo, un pequeno canón, que habitualmente hoxe en día onde se conserva moitas veces únicamente as zonas de flora autóctona que quedan nas parroquias galegas, nesas partes de flora autóctona. Bueno, pois nesa parte moitas veces hai outra capela e algunhas veces aí temos o eremitorio medieval. O alto eremitorio, moitas veces un eremitorio, un antigo ermitaño, un lugar de ermitaños medieval, metido ali no fondo ou ao carón do río, nese cabor, con ese desfiladeiro, non? Eses eremitorios que na Ribeira Sacra, por exemplo, empezaron como no tempo na época do medieval, é dicir, no século IX, no século VIII, San Pedro Rocas incluso pode que antes, e que nalgúns casos dan lugar despois a mosteiros pleno medievais, é dicir, da época plena medieval ou incluso posteriores. Un caso preto da zona na que estamos é Tosos Outos. Todos os outros sabemos que era unha capela en época alto medieval e hai un momento no que dous cabaleiros cruzados digamos, consiguen o permiso para fundar ali un mosteiro, vale? No século, se non me equivoco, no século XII, no século XII, sí, a partir de aí todos os outros vai evolucionar e vai estar nese lugar e a pesar de ser un lugar húmedo e frío, como moitas veces son estes lugares, vai prosperar e se vai convertir en mosteiros tremendamente prósperos, non? En parte pola súa proximidade a vías de comunicación, pola capacidade territorial. Entón, foi o que fixen aquí na novela. En Cereiro, o mosteiro de Cereiro está nun espacio, nese espacio que hai moitas aldeas, nese canón dese río, é onde se crea, non? E por exemplo, preguntaba Nati Rey, preguntaba agora nas preguntas que onde estaba o Bosque dos Némedos. Pois, efectivamente, o Bosque dos Némedos ven desa relación que digo entre a continuidade dos mosteiros con relación a antigos espazos sagrados. É dicir, moitas capelas altomedievais que están vinculadas ao Carón dos Ríos, son capelas que xorden ao redor de antigos espacios moi posiblemente de uso sagrado previamente ao mundo cristiano ou en paralelo co mundo cristiano, é dicir, e tamén nesta zona temos moitos paralelos con eles, é dicir, son lugares antigos que posiblemente son incorporados ao cristianismo de diferentes maneiras, non? E o Bosque dos Némedos xoga un pouco con eso e hai unha clave moi importante que é na toponimia. A mí me interesou moito crear a toponimia na novela. Entón, o Bosque dos Némedos ten unha relación moi clara con unha palabra céltica que está presente na toponimia antiga galega que é Németon. Németon ten un significado moi claro nas linguas celtas, que é santuario. Santuario, é dicir, un lugar sagrado. Un lugar central e sagrado. Por exemplo, en Galicia había un lugar que non sabemos onde está, pero que estaba na comarca de Tribes, que tiña ese nome moi claramente, Nemetóbriga. A traducción de Nemetóbriga tamén é moi clariña, é o castro do santuario, o castro santuario. Entón, aí na toponimia, como moitas veces pasa en Galicia, estudando esas claves que nos permiten entender parte da explicación da novela, non? É dicir, ese lugar, ese mosteiro, nace nun antigo santuario. E hai unha clave que é no relato no que se fala do encontro entre o conde de Traba e o ermitaño que vive no Bosque dos Némedos, hai un momento no que o ermitaño lle di este é un lugar, estou no buscando a ver se encontro para que vou no ler, para que poidades velo. Bosque dos Némedos, páxina 61. Ímonos a páxina 61. Eles están metidos no medio do bosque e entón estamos atopándonos co ermitaño do Bosque dos Némedos, atopa o Bosque de Traba, o ermitaño atópase co conde de Traba, e aquí pois indícalle o que é, e hai un momento no que el lle di,
Bueno, hai un momento no que o rei durme, digamos, están a punto de facer unha emboscada digamos, ao conde de Traba e, sobre todo, o seu afillado, o seu aio, que é o que vai ser o futuro rei Afonso, vale? O rei de Galicia, e hai un momento no que o ermitaño lle di: o que ti entendes como soidade esconde para nós non son tal. Aquí alo viven outros irmás e irmás, en cada súa choza, perdidos na fraga, e nunca estamos sós. Moitos campesiños aínda veñen este bosque procuraren a saúde ou a solución ás súas tribulacións. Neste bosque, Deus ten aínda moitos nomes distintos. Esta é unha das claves. É dicir, por un lado, temos un conxunto de ermitaños que era o fenómeno típico do primeiro cristianismo, do cristianismo alto medieval, pero por outra banda, temos a unha memoria anterior. Os labregos van ali a intentar curarse, e nese lugar o propio ermitaño recoñece que Deus ten aínda moitos nomes distintos. Pode parecer que un ermitaño incorpore, digamos, ao antigo politeísmo a este asunto. Pode parecelo. Pero aquí hai parte tamén, detrás dunha novela hai moitas memorias e moitos recordos. No meu blog teño un vídeo que gravei o Padre Fontes en Vilar Perdices, en Portugal, cando o Padre Fontes nos amosou unha figura labrada na pedra que está ali na igrexa, no Concello de Montalegre. É unha figura claramente con atributos divinos moi parecidos a figuras similares que se atopan na Galia ou incluso en Irlanda, non? Está ao pé do Monte Larouco, non? E sabemos que Larouco era un deus, é dicir, sabemos porque máis era un deus que estaba asociado a esa montaña. Entón, eu me quedei absolutamente fascinado, e se ve no vídeo, que podedes buscar, se buscades no meu blog, e buscade Padre Fontes ou buscade Larouco, me quedei alucinado cando de repente, en directo, o Padre Fontes me dice: este é o deus no que eu creo, o deus da vida, o deus da fertilidade, un deus forte. De repente alucinei cando vin a un cura rural da fronteira entre Galicia e Portugal, ben é certo que un cura moi especial, o Padre Fontes, cando de repente incorporaba sen ningún tipo de medo nin rubor a eses deuses anteriores. Entón, apenas esta frase é un homenaxe a esa sorpresa que me deu o Padre Fontes, non? Así que o mosteiro de Cereiro, ese mosteiro que despois vai prosperar moito no Renacemento gracias ao conde de Carnota, está construído arredor dun antigo espacio sagrado que era o Bosque dos Némedos e construído sobre un antigo lugar de diferentes ermitaños. E, por certo, se alguén quere saber algo máis do Bosque dos Némedos, está. Eu defendo moito, gustame moito nos meus libros encadear historias entre sí. Establecer xogos que a veces a xente non descubre e a veces sí. Quen quere saber máis do Bosque dos Nedos pode recurrir a miña primeira obra de ficción, que se chama Mentechuvia, que é unha historia mitolóxica, é unha especie de recreación da mitoloxía galega de Idade do Ferro, e hai unha historia de Mentechuvia, que é a historia que lle sucede ao deus gormánico, que acontece no Bosque dos Némedos, que é o lugar que vai estar aquí despois. Estou vendo, efectivamente, estou vendo aquí, si di Marco García Quintela, que efectivamente, é dicir, claro, hai moitas novelas que se contan unha novela, porque un pouco que a idea que hai en Un Anxo Negro que realmente o que intentaba representar era a riqueza do mundo rural, pero sobre todo tamén a riqueza de todo o pasado que herdamos no mundo rural, non? Vale, preguntades, efectivamente, Xosé Couñago, o Nemetóbriga en Tribes, efectivamente o Monte Neme que está en Carballo, é dicir, e que ademais coincidiu cerca de aquí, esquecíame del, pero esta é parte da clave. Quería que a novela estuvese fondamente arraigada en todo o imaginario simbólico do país. Miguel García pregunta por un lugar do Branza que me inspirou a parroquia de Calabarda. Bueno, hai que dicir primeiro unha cousa. Sigo a voltas con Calabarda. Sigo moito a voltas con Calabarda. Na vindeira novela, que estou tentando rematar, se ela non remata comigo, volvemos con
Calabarda, é dicir, con este lugar. Para que os que non coñecedes a novela, Calabarda é unha parroquia que está na novela ubicada en Porto do Son. Obviamente, hoxe en día non existe o lugar de Calabarda, pero está ubicada na novela en Porto do Son, un lugar no que vive un dos protagonistas da novela. En concreto, vive este señor, o Anxo Negro, é o que vive aí. Hai dúas fontes de inspiración para Calabarda. A primeira é o topónimo. O topónimo non é do Barbanza. O topónimo o coñeceredes cando ides, por exemplo, digamos, en dirección negreira cara a Brandomil, sí? Antes da baixada á ponte de Brandomil hai un desvío á dereita que leva a Calabanda, vale? Calabanda. O topónimo ese sempre me alucinou. É dicir, se alguén sabe un pouco as orixes da toponimia, en este caso non o teño nada clara. Calabanda, hoxe en día, eu creo que é unha casa, creo que é unha casa habitada, se está habitada, e ten un castro, o Carón. Entón, o topónimo de Calabarda vende aí. É dicir, simplemente lle fixen un cambio dunha letra, pero está inspirado nesta parroquia que está, pois, prácticamente o carón de Brandomil, que é un dos sitios, digamos, do interior da provincia da Coruña que me alucina. Entón, é un homenaxe a Calabarda. E despois, a propia parroquia, vale? É dicir, Calabarda é a parroquia de Xuño, por varios motivos, pero o primeiro era o primeiro porque un cura que coñecía que era de Xuño que bueno, non é que tivese relación con este cura, pero me chamaba moita atención. Pero me interesaba moito por algún motivo, necesitaba unha personaxe que estivese preto da zona, pero que ao mesmo tempo non fose da zona, non fose exactamente da zona, é dicir, non tivese vínculos humanos directamente coa zona. Que o que moitas veces, polo que eu puiden ver, sucedía con os roubos de patrimonio no rural. É dicir que, sí, había un contacto local, pero moitas veces o responsable do roubo nunca era un veciño da zona, unha zona que alguén que estuvese ali preto, non? Entón, quería buscar algo que estuvese preto, que fose unha parroquia rural e que non estuvese moi longe. E despois había unha cousa que me interesaba moito, non sei moi ben por qué, que era os solpores. Unha cousa que sempre me fascinou de Porto do Son son os solpores, é dicir, os maravillosos solpores que hai ali. E quería representar ao meu protagonista, dicir, vendo eses solpores, non? Observando eses solpores e disfrutando con eles, non? E de alguma forma me interesaba moito eso, é dicir, xogar con esa proximidade, é dicir, tiña que ser alguén relativamente preto de Santiago, relativamente preto da zona na que estaba operando, pero ao mesmo tempo un pouco independente dela, non? É dicir, e tiña que ser alguén rural, porque unha clave de Don Servando é que el manexa unha tapadeira no rural, non? É dicir, xoga un pouco con ese espazo de que ele parece que é un cura, digamos, de aldea, sen embargo, é moito máis, non? E isto sí que está inspirado, é dicir, está inspirado nalgúns curas que coñecía, que coñecín, que eran aparentemente curas rurais, pero que, sin embargo, desempeñaban a veces tarefas de moita responsabilidade no ámbito da igrexa, non? E non entendías moi ben como eran curas rurais ao mesmo tempo, bueno, pois de repente estaban aquí e de repente, moi discretamente, pois tiñan que ir a Roma ou tiñan que ir a Madrid a solucionar un asunto e volvían no rural. Nunca entendí moi ben isto, pero sí que é certo. Entón, interesaba moito ubicar a Don Servando aí, non? E ubicalo, pois, preto de Xuña. Teño que dicir que está ambientado en Xuña, de feito, no tráiler da novela, bueno, no tráiler da novela se escolle o lugar de Porto Nadelas, porque tamén a rectoral está un pouco inspirada na rectoral de Queiruga. A rectoral de Queiruga, é dicir, esa posición alta que ten a rectoral de Queiruga, que realmente ve unha paisaxe fascinante desde ali, e igual é moi bonito, é dicir, a igrexa de Queiruga e a propia reitoral, está tamén inspirado un pouco nese lugar, non? É dicir, en este sitio. E bueno, é dicir, non sei se queredes tamén ir contando algunha cousa máis, Servando, bueno, claro, é dicir, que llevamos a pasar, a veces coincidimos, non? Efectivamente, nos comenta Ana Martins que Calabanda é ese lugar, é dicir, está preto de Brandomil, pertence á parroquia de Calo, en Vimianzo.
É dicir, bueno, e estaba de Cabana de Bergantiños, en Silva Redonda. Se alguén ten un pouco os oríxeis da toponimia, a verdade é que me interesaría sabelo. Bueno, de feito, hai o truco é tan curioso que vou vos contar unha anécdota. Na miña anterior relato, libro, dicir, Vento e Chuvia, o libro de mitoloxía, esa simulación da mitoloxía do ferro, o libro ten dúas versións, non? Ten unha versión como de tapa dura, creo que non o teño aquí atrás. Sí, sí que o teño. Esta era a primeira edición, que é un luxo de edición de Vento e Chuvia, da miña novela anterior, perdón, da miña libro de relatos anterior, de ficción, coas ilustracións fantásticas de Manel Cráneo, non? Pois aquí xa empezaba o xogo de Calabarda. Empezaba da seguinte maneira. Eu parto da base de que a literatura galega, é dicir, é unha literatura super interesante, con uns lectores moi apegados á literatura, pero é unha literatura pequena. E é tamén unha das seus grandes poderes, é dicir, a capacidade de proximidade, de conectar co lector. Entón, eu parto desa base. Xa que temos a capacidade de coñecer a moitos dos nosos lectores, por que non explotamos eso? E por que non incluso potenciamos? Entón, eu fixen un pequeno xogo. Vento e Chuvia é este libro, que ten este tamaño, pero fixen unha web na que puño unha serie de contidos adicionais, vale? Material inédito, vinculado a Vento e Chuvia, etcétera, etcétera. Entón, para acceder a ese material adicional, vale? Non se podía acceder de calquera maneira, ni siquiera valía con comprar o libro. O que tiñas que ver é atoparme por algún sitio, aquí si vedes, había unha serie de material con contido exclusivo e aquí dábamos un código para que te introduciras e consultaras ese material, pero había un contido aínda máis exclusivo, vale? Que eran 3 historias inéditas nas que había un código secreto, vale? Bueno, pois entón me tiñas que localizar por algún sitio e escribir aquí o código. Non era máis que un xogo, pero ao mesmo tempo me permitía moitísimo coñecer aos lectores e saber tamén, poder falar cos lectores. A mí me parece fascinante poder intercambiar opinións e impresións, non? Entón, incluso se daba o caso de que o mellor estaba nun bar tomando unhas cañas con amigos e chegaba alguén e me decía mira, vas a estar aínda 20 minutos? Pois, se vas a estar 20 minutos, espera, que vou a casa, collo o libro, vesme e me metes o código. Entón, a verdad que era moi divertido. Bueno, pois xa se pode dicir, porque isto ten bastante tempo, é dicir, creo que a edición é de 2013 xa, é dicir, esta segunda de 2014, de xaneiro de 2014, pois o código secreto que había que meter aquí era Calabarda. É dicir, aquí empezaba a historia, que despois se va materializando aquí, e xa vos adianto que Calabarda vai aparecer de maneira máis protagónica na miña videira novela. Pregúntame aquí que aspecto ou conclusión chegaches dos acostumados roubos de imaxes eclesiásticas na Galiza rural. Me pregunta Miguel García. Ben, pois, bueno, teño que dicir que conclusión, a conclusión que fago é que foi un roubo de patrimonio absolutamente desmedido, absolutamente rapaz. É dicir, dunha escala que nin siquiera ningún de nós nos podemos imaginar. Por qué? Por un motivo. É dicir, eu o que comentei moitas veces cando nos clubes de lectura físicos que fixemos da novela é que eu empecé a darme conta desto cando moitas veces iba por diferentes aldeas e diferentes parroquias. Obviamente, cando falábamos, eu moitas veces preguntaba ou falábamos de castros ou de mámoas ou de castelos que me interesaban a min, pero obviamente, dicir, estás falando todo o tempo de patrimonio. A xente acababa falando de outras cousas de patrimonio. Entón, sempre me falaban de que aquí había un santo que levaron, etcétera, etcétera, que había naquela capela había unha figuriña que levaron, non sei que, non sei canto. E iso me foron contando durante moitísimos anos. O que pasa é que a ti te iban contando non era exactamente o que estabas buscando. Ti estabas buscando outras cousas. Entonces, de alguma forma, a información que iba quedando aí almacenada, pero da que non eras moi consciente. Entón, cando empecé a escribir a novela, cando empecé a ter a idea da novela, decateime empecé de repente a darme conta de todas as veces que me dixeran iso en diferentes lugares de Galicia. E dixen, espera, isto é desfasado. É dicir, porque me contaban a mesma historia
aparte con claves moi parecidas en moitísimos sitios de Galicia. E cales eran esas claves? Primeiro, fora algo que acontecera nun intervalo temporal pois entre os anos 70 e os anos 80. É dicir, todo o mundo recordaba ca súa memoria. É dicir, non o que recordaban dos seus pais ou dos seus avós. Todo o mundo decía que vía a figura e que se acordaba que a figura e de cando desapareceu a figura. É dicir, eran intervalos de eso, de 70, dos anos 70, dos anos 80. O segundo que acontecía era que había unha serie de patróns comuns. Por exemplo, rara vez levaban o santo patrón. É dicir, levaban moitas veces figuras que podían ser bonitas, pero que eran relativamente secundarias. É dicir, eran pois estas outros santiños que moitas veces hai nas igrexas galegas e que están nos altares laterais. Eso non é cachondeo os altares laterais, por un motivo. Porque o terceiro aspecto que existía que raramente existía constancia gráfica desas figuras. Por que non existía? Porque cando atatopas esas figuras, moitas veces, si conseguías fotografías antiguas desas parroquias, cales son? Son de altar maior. Por qué? Porque que fotografías consegues? As das comunións, as das bodas, é dicir, aquelas fotografías nas que aparece o retablo principal detrás. Pero casi nunca tes fotografías das naves laterais, ou dos elementos, ou das paredes laterais dos muros laterais da igrexa, cos santos que están ali nas peanas ou en pequenas retablos que están ali postos. Co cual, me chamaba a atención que moi raramente se roubaba o santo patrón. É dicir, se roubaban outros. Entonces tiñamos anos 70, anos 80, o santo patrón. Moitas veces a xente das parroquias incriminaba de unha forma ou doutra o propio cura. É dicir, ben porque o cura o heredara, ben porque directamente os vendera a él, etc. etc. Non? Entón, unha das primeiras cousas, cando empecé a madurar esta idea, dixen eu, canto desto é real, canto desto sucedeu? Entonces, bueno, pois fixen unha serie de consultas para intentar saber o número de denuncias por patrimonio rural que houbera, non? Quedei alucinado porque o número de denuncias era absolutamente mínimo. E cando existía, pois existía nas cidades, por exemplo, nos famosos roubos que tivera Érico Belga en Galicia ou cosas similares, non? Pero non había realmente casi nada de denuncias no rural de roubo de pezas. Ningunhas. E dices, por que non hai denuncias? Eso despois non pareceu tan raro. Mirade, hai 2 anos apareceu creo que era un tenente da Garda Civil das comandancias de Galicia que falaban de que repuntaran os roubos de santos ou de imaxes sagradas na Costa da Morte, non? Isto foi hai 2 anos. Hai 2 anos. E dicía que había un incremento de roubos outra vez sobre iso, non? Entón decía o oficial da Guardia Civil, decía, o problema é que temos moi pouco marxe de maniobra porque non hai denuncias. Entón a pregunta é, roubanche algo da túa igrexa e non fas a denuncia? Entón me din conta de que tiñamos un problema a unha enorme escala, pero que ninguén era consciente del. Porque todo o mundo te roubaran un santo na súa parroquia, pero ninguén, como é moitas veces habitual en Galicia, se dá conta de que o problema era común. Que o problema era de todos, non só teu, non só da túa parroquia. Entón, cando empezas a andar por sitios, que se vos fixades na novela, hai un momento que Nicolás Bren que empezan a facer esa investigación e danse conta de que realmente hai moitísimos santos roubados en diferentes parroquias, porque ninguén se interesou, todo o mundo se preocupou o roubo do seu santo, pero apenas había comunicación con outra xente que lle pasara o similar. E iso volveu a acontecer nos clubes de lectura. É dicir, mira que fui a clubes de lectura por toda Galicia con esta novela. Entón, non había un clube de lectura e a xente que estades vendo, que estiveches en algún deles, ou vos acordades ben deso, no que non sabiran en calquera clube de lectura claves, é dicir, outra vez esta historia de na miña parroquia roubouse tal, na miña parroquia roubouse tal. Entón, un pouco, a raíz da punta que fai Miguel García, a miña idea é que realmente a escala de roubos foi absolutamente demencial e brutal. Pero é unha historia na que prácticamente xa non vamos a ser capaces de poder saber cal foi esa escala. E o que di Anxo Rodríguez Lemos aí no comentario é certo, é dicir, nos anos 80 non había inventarios de patrimonio eclesiástico. Entón, se quixeras reconstruirse realmente esa peza desapareceu, as circunstancias na que desapareceu, terías que meterte nos arquivos parroquiais e a partir de aí ardo yo eixo.
É dicir, ata conseguir atopar a documentación para poder certificar que esa peza estaba aí hasta os anos 70 e 80 e que esa peza desaparece. O mellor atopas que compran a peza, pero non atopas ningún tipo de constancia documental de que esa peza está aí nos anos 70 e 80. Co cual, me deu a impresión que quería escribir unha novela. A miña primeira idea, a principio de todo, era facer unha especie de libro-reportaxe. É dicir, meterme nesta historia desde un punto de vista periodístico. Pero me din conta de que me faltaban as evidencias. Só tiña en estes momentos, é dicir, 30, 40 anos despois dos feitos, ou dos feitos un pouco que están ambientados aquí, é dicir, só tiña tradición oral. Non había máis. Non tiña nin fotografías, nin tiña unha evidencia documental en forma de denuncias, e o que tiña é inmensa cantidad de memorias repartidas e diseminadas por todo o territorio galego que falaban de roubos de pequenos santos no rural que do que non se podía, do que non quedaba máis que a memoria e a tradición oral da xente. E ao mesmo tempo iso me pareceu fascinante, porque creo que as novelas, a ficción ten que chegar aí onde non pode chegar o xornalismo ou onde non pode chegar a historia. A ficción ten que poder, a ferramenta para contar isto, para mí en ese momento era ficción, era a forma que tiña de poder trasladar esta problemática, esta historia e intentar reservar unha parte da nosa memoria que prácticamente en 30, 40 anos vai desaparecer sin que quede absoluta constancia de nada disto. Absoluta constancia. É dicir, dentro de 70 anos, quen intente reconstruir isto vai atopar únicamente fragmentos moi estrados, algo perdido nunha publicación local por aí, algo por outra, pero non vai ser unha forma, algo, digamos, no que poida realmente ter clara a enorme escala que tivo todo este latrocinio. E despois, se me preguntades cara onde foron estas pezas, sí, bueno, claro, é dicir, tamén hai eso. É dicir, hai curas que gardaban o que comenta Paco Penas e o caso máis mediático de curas que gardan cousas na casa por medo que non lle rouben, que en este momento é real, eso acontece. É dicir, hai moita xente no rural moi preocupada polo feito de que poden roubar aspectos do seu patrimonio e hai moitos curas preocupados por eso e que gardan as cousas na casa, non? Pero tamén hai xente que garda as cousas da casa, que garda dos curas. Porque eu digo, vos poño un caso, hai unha parroquia no sur de Galicia que un indiano regalou agasallouou a parroquia a principios do século XX unha cruz procesional de prata fantástica e de repente un día os veciños se enteraron de que o cura quería vender, colleron os veciños, colleron a cruz desapareceu e a cruz só aparece o día da procesión. E cando remata a procesión, a cruz volve a desaparecer. Eso é bastante máis frecuente do que parece. E algunhas das historias que están aquí contadas, por exemplo, esta historia que se conta aquí, en Pazo, na aldea de Pazo, na páxina 105, onde se produce o incendio, esa é unha historia que está basada nun fenómeno real que ocorre hoxe en día. É dicir, había unha serie de patrimonio nunha igrexa do rural galego que os veciños estaban preocupados porque se pudese ser vendida ou pudese ser roubada e colleron os veciños, colleron moitas das figuras e as levaron para unha antigua capela de maneira discreta hasta o punto de que ninguén sabe onde están. E a capela está cuidada de fanlle culto, É dicir, pero o cura non sabe onde están. Entón, se producen ese tipo de cousas. É dicir, as desconfianzas e relacións en Galicia entre uns e os outros siguen existindo. Tamén teño que dicir o contrario. Tamén hai muitísimos curas preocupados polo patrimonio. Sí, claro. É dicir, efectivamente, é dicir, eu polo menos teño que dicir Xosé Couñago que pregunta se os párrocos non dan conta dos bispados dos roubos. Teño que dicir que eu non me atopei nos anos 70, nos anos 80, non digo agora, digo no momento no que está ambientada a novela. Esa documentación. Cando preguntan a Ti Rei onde estarán os santos roubados, onde estarán, pois esa é unha boa pregunta. Bueno, teño que dicir unha cousa. Se lembrades, vos decía que unha das características común deses roubos dos anos 80 era que os santos que se roubaban moitas veces non era o santo patrón, non era o santo ou a santa máis importante da parroquia. Sempre son como figuras un pouco menores, un pouco de menos devoción. Isto é un elemento clave, porque a clave que fai a novela
é que a quen rouban é unha Santa Mariña que claro, está no mosteiro, é unha Santa Mariña que aparentemente cumple ese parámetro, é dicir, non é especialmente importante, está aparentemente pequeniña, non moi ben cuidada, aparentemente non relevante, pero, claro, que ocorre? Que esa Santa Mariña é moi importante para a parroquia, polo segredo que os que lichedes a novela sabedes. É moito máis importante non só unha devoción religiosa, é algo máis. Entón, claro, esa peza, esa obra, esa esculturiña de Santa Mariña, de repente provoca todo eso, porque é tremendamente importante para o corazón e para a memoria desa parroquia. Entón, quen roubaba sabía moi ben que non quería problemas. É dicir, se roubaba un patrón, podían ter moito máis problemas, se roubaba un santo patrón ou santa patrona, podían ter moitísimos problemas que se roubaba unha peza aparentemente secundaria, non? Entonces, eso o primeiro. Entón, onde estarán estas pezas? Hai moitísimas variantes, é dicir, por exemplo, hai pezas vendidas en Galicia no século XIX e século XX, pois hai algunhas que están en coleccións internacionais, incluso en museos internacionais, pero despois hai moitos santos que se cadra teñen un sentido máis prosaico. Algún anticuario me ten explicado sobre isto, que quere dicir, por exemplo, a enorme devaluación que en este momento teñen as figuras de santos antigos. En realidad non se rouban tantos santos hoxe en día porque están moito máis baratos que nos anos 70 e nos anos 80. Nos anos 70 e 80, coincidindo co boom da construcción, coincidindo co xurdimento de novos ricos, pero coincidindo ao mesmo tempo que estábamos España era ainda un país moi católico, os santos antigos estaban tremendamente cobizados. É dicir, se pagaban moi ben. Entón, había unha gran demanda moitas veces para casas particulares deste tipo de santo do século XVII, do século XVIII. Eu casi me atrevería a dicir que unha boa parte destes santos da imaxinería popular galega están basicamente en casas particulares e foron vendidas por todo ese mundo heteroxéneo de xentes moi diversas para casas particulares. Outra cousa son algunhas pezas ou outras pezas digamos, máis para conocer, para especialistas en arte que puideron darse algúns casos de roubos por encarga, pero estamos falando sempre eu creo que dun número menor de pezas. Por desgraza, o roubo de cruceiros e o roubo de santos de igrexas, todo eso vai ou foi boa parte deles para chalés, para casas, para pisos en diferentes partes e moi posiblemente eu me arriscaría a decir que moitas veces do ámbito de España, de España e Portugal, é dicir, non creo que se fora moito máis para ali, o cal é un pouco frustrante, porque se ainda non o roubaran para non sei, para grandes museos, verdade, que se puderan ver, pero moitas veces eu creo que ven por encarga, ven porque os coñecían e iban a por eles, teñen que ver con eso. Todo este mundo está cambiando. Por exemplo, en este momento, tampouco temos cifras, pero en este momento o mundo dos detectores de metais está afectando de maneira grave en Galicia. Hasta este momento, hasta aí apenas poucos anos, apenas había en Galicia toda esta lacra que hai en Andalucía ou en Castela co tema dos detectores de metais nos yacementos romanos, nos castros. En Galicia, por sorte, non tiñamos nada disso porque en Galicia non aparece demasiado metal nos castros, non? Por las características do chan, do solo. Pero parece que sospeito que nos últimos anos está sendo unha peste nos últimos 2 anos, en parte porque uns ou outros se miran por internet e aprenden moito os detectores ou metais e hai unha moda ahora en este momento que é bastante perigosa que en Galicia non existía hai anos. O sea que isto está ocurrindo pois con moitísima frecuencia, non? Exil comenta pois do mosteiro de Camanzo nos anos 90 que estaban guindados polo chan de alugar pois as tallas medievais, efectivamente, moito do patrimonio sigue aínda pois nunhas condicións bastante precarias. Non é fácil solución o patrimonio rural, porque como comentaba Anxo Rodríguez Lemos, claro, é dicir, a veces as igrexas en este momento no rural, que a veces moitas delas están en descampados ou están nas aldeas xa non vive ninguén, son moi vulnerables.
aos roubos. Son moi fáciles de roubar, relativamente. Entón, a solución é complicada, porque o parámetro o elemento lóxico sería pois levar estas pezas pois aos museos diocesanos, por poñer algo fácil, non? Pero é separar unha peza que de alguma forma para as parroquias e as comunidades rurales é algo que é moito máis importante non é só unha obra de arte para eles, o de arte é o de menos, o que é o que representa, o que a relación que teñen con eles, a relación persoal. Entonces, cando o rural se despoboa, cando lle levamos os santos tamén se despoboa, é dicir, os santos de alguma forma están vivos, ou están vivos de alguma maneira, non? Porque son os que confortan a xente que vive ali, e ademais a xente dunha certa idade. Entón, é complicado, é dicir, o equilibrio é moi complicado nestes momentos no rural galego, e non hai unha solución doada. Eu creo que máis as solucións son particulares, de caso, de cada caso en particular, pero é un problema real e un problema que cada vez nos estamos atopando máis vinculado ao despoboamento do rural e a maior mobilidade incluso e información que hai por parte da xente que quere cometer este tipo de delitos. Mira, non tiña nin idea, e son da Bordo Caramiñal, da historia de San Isidoro de Posmarcos, da Virxe policromada. Pero esa historia que comenta Carlos Lemos, que a vou ler aquí, a de San Isidoro de Posmarcos, a Virxe románica policromada, saiu da peana na parede dereita da irexa pro alboio da casa do cura e desapareceu, é a historia prototípica que de alguma forma ambientou a esta novela, o Anxo Negro. É dicir, é a historia clásica que ambientou. Sobre o tema de que comentaba Xosé Cuñado, de quen creo que está detrás dos roubos, pois creo que máis ou menos xa o comentei antes. Na novela falo dun roubo específico e aludo a novela está son os límites que ten un elemento de ficción, non? É dicir, no elemento de ficción eu quería crear de alguna forma un responsable e quería crear digamos, unha trama alrededor da encarga dunha figura. O mundo real é máis complexo. É dicir, non hai un responsable, hai moitos. Pero hai un elemento que é moi interesante que ten que ver con eso. Aquí hai un responsable, hai un Anxo Negro, que é o que organiza un pouco esta rede, que a finalidade que ten este Anxo Negro, de alguma forma, é funcionar desde dentro un pouco da Igrexa como intermediario cos curas rurais para desfacerse de determinados tipos de patrimonios nun momento no que a Igrexa empeza a padecer serios problemas económicos. É dicir, que é no inicio da transición. É dicir, a sociedade galega está cambiando desde a época franquista, é dicir, e iso notase moito, e iso, bueno, en parte do proceso de documentación o puiden ver, en que de repente a Igrexa pois vai perdendo moito poder, vai perdendo moita preeminencia social, entón, e tamén perde cartos, dunha forma que hasta ese momento non podía haber. Entón, moitos destes párrocos están certamente a veces desesperados, as rectorais caense a cachos, isto é así, é dicir, moitos deles viven en casas frías e moi húmidas, entón é moi fácil que cedan este tipo de tentacións. Entón, na novela plantease un intermediario, que don Servando, que é unha especie de elemento intermediario que realiza, digamos, esta tarefa de conectar con posibles compradores, non? Nas dúas direccións. Na práctica, no mundo real, isto non debeu ser así. E é unha cousa moi divertida porque é moi característica da Igrexa galega. É dicir, nas memorias de Érico Belga, como sabedes, o famoso ladrón de arte que saqueou España e Italia e parcialmente Francia pois nos anos 60, nos anos 70, el fala dun roubo que el chega a comprar, creo que a diócese de Palencia, correxídeme se estou equivocado, prácticamente chega a comprar media diócese de Palencia. E con quen fala é co bispo, é dicir, co secretario do bispo, que o que lle autoriza a comprar pois unha chea de material que está unha chea de igrexas palentinas, non? Claro, esa é a estrutura da Castela, no que o bispo ten moito poder. En Galicia é un pouco diferente, é dicir, en Galicia aquí cada cura é o rei ou nos anos 80, cada cura era o rei na súa parroquia, é dicir, aquí o cura o que manda, e se o cura non deixa salir a peza non saía. Entón, de alguna forma, que se cadra un freo que é característico non só dos roubos de patrimonio, sino da propia historia galega, é a enorme forma na que está repartido o poder.
É dicir, aquí eses poderes fortes, centrais, que existen noutras sociedades, aquí non existiron. E iso foi malo e foi bo para diferentes cousas. Ao longo da historia galega, Xur Sallán xa menciona esta teoría e dicir, aplica os propios castros, non? Fala dos castros como unha forma de resistir a un poder tiránico ou un poder grande, non? Bueno, pois, eso eu creo que de alguna forma freou digamos, que estes roubos foran a máis escala ou que fosen unha envergadura máis ambiciosa. É dicir, polo feito de que todo isto debeu se dar a partir de pequenos compradores ou de compradores intermedios e vendedores ou facilitadores en diferentes lugares. En xente que roubaba, xente que compraba, pero non estamos falando dun como mellor noutras estruturas de crimen organizado, como un crimen organizado. Eu creo que non era crimen organizado, eu creo que era un mercado aberto no que había moita xente que mercaba, había moita xente que vendía, había moita xente que non tiña problema en poñerse no medio, e iso quizás é a principal diferencia co que se narra na novela. É dicir, na novela, por propósitos de ficción, é dicir, se intenta un pouco concentrar ese aspecto con algo pausible, que é unha persoa de confianza que axuda aos curas a colocar cousas, pero na realidade quizás isto fose moito máis diverso e moito máis disperso, non? Bueno, levamos 55 minutos, levo falando 55 minutos. Se queredes facer algunha outra pregunta ou se queredes comentar algunha cousa ou decir algo, pois é o momento, porque creo que ao cabo de 60 minutos xa é conexión de chegalle ben. Entón, se tedes preguntas ou consultas, pois estaría encantado de contentar con estar pois algo máis, non? Non hai problema. Estou vendo aquí, gracias por todos os comentarios que estades facendo. Vale. Manuela pregunta que no trailer da peli donde é o retablo de pedra que se ve? Bueno, pois este é un lugar moi chulo, efectivamente, na Golada e na igrexa de Ventosa. Unha igrexa que Filgueira Valverde no seu momento definiu como a catedral do rural galego. É unha igrexa que é absolutamente sorprendente, por fora pois a igrexa, casi diría que me perdone alguén, pero a igrexa marca Acme, é dicir, típica igrexa rural galega do século XVII, con fábrica do século XVII, pero dentro agacha algo absolutamente prodixioso, que é un baldaquino desmontado que está ubicado ali polas paredes, é dicir, un baldaquino do século XV a XVI, falo de memoria, é un sartego dun crego absolutamente maravilloso. É dicir, algo que non te esperas, é dicir, que cando ves ali e abres, quedas absolutamente abraiado co que estás vendo, e que de alguna forma queríamos incorporar a novela, porque, como os digo, ainda que a novela está ambientada na Costa da Morte, as referencias que ten son de toda Galicia. Entón, e os veciños de Ventosa da Golada me falarán tamén de como desapareceron unha serie de esculturas que estaban asociadas a ese baldaquino. Entón, de alguna forma, era facer un homenaxe tamén a esa historia que me contaron. Eu tuve unha sorte de alguna forma, no meu traballo como divulgación, pois chamar a atención sobre a Igrexa de Ventosa, igrexa coñecida, pero de alguna forma conseguimos chamar un pouco a atención sobre esa maravilla do rural e a xente da aldea despois foille moitísima xente, a partir de que un pouco que faláramos dela, sacaron no meu blog, foille moitísima xente a visitala e a sorprenderse, a abraerse con ela, se convertiu nun punto importante de visita turística nun concello fermoso, grande, moi descoñecido, pero que vos convido a visitar e a explorar, que é a Golada. É un lugar fantástico. E as chaves as tiñan nunha taberna mítica, voulle buscar o nome para que a dicirvos que había ali, que era unha taberna moi antiga, que tiña tamén lendas, de roubos ali, nesa propia taberna, estou buscando o nome, que era a taberna a Casa Sidorio. Na Golada, que era unha taberna fantástica, entonces as chaves as tiñas ali, tiñas que ir ali, te deixaban as chaves para poder visitar a igrexa. A Casa Sidorio era un lugar alucinante, desgraciadamente xubiláronse os seus propietarios, pois perdeuse un lugar que era atípico ultramarinos, taberna, tiña de todo, pero despois tamén tiña uns whiskies alucinantes, é dicir, había uns whiskies dunha calidade fantástica, non? Entón eu tiña moito contacto, sabía moi ben como funcionaba isto, non? É dicir, en Ventosa, e por eso quise incorporala, porque tamén había unha historia moi importante do vínculo dos veciños co seu patrimonio.
Lito Vila, que tamén é colega escritor, nos escribe, supoño que desde Alemania, non Lito, está saindo en Alemania, nos chama a atención sobre un par de frases sobre a migración, que eu quero volver a facer algo por esta terra, Mariana, pero esta terra non o vai facer por ti. Pregúntasme o papel sobre o fenómeno migratorio, especialmente no momento actual no futuro. Bueno, o primeiro que quero dicir é que unha cousa que tiña moi presente cando fixen a exposición, tiña dúas cousas moi presentes. A primeira era que a Galicia contemporánea é unha Galicia que está construída grazas á migración. É dicir, o que somos no mundo moderno ten que ver coa viaxe que fixemos como pobo, como nación, de miles de kilómetros para recoñecernos na distancia. É dicir, cando os galegos saíron de Galicia na migración eran xente que era da súa parroquia e era xente da súa comarca. Algo superpoderoso, superpotente e que debemos manter. Pero cando tiveron que coller distancia para decatarse de que realmente os unía moito algo con outra xente, con outros galegos, que tiñan moito máis en común do que pensaban, e que xuntos eran moito máis fortes. A canción de Juan Pardo. Xuntos eran moito máis fortes. E esa é unha lección que aprendimos dos nosos devanceiros, pero que segue a ser unha lección no futuro, porque eses problemas seguimos tendo. O gran desafío de Galicia como sociedade, como país, é a necesidade de buscar un espacio público común, que aínda non o temos. E ese espacio público vai ser o que nos vai defender e o que nos vai facer fortes e potenciar para o futuro. Entón, na exposición, tiña claro que quería asociar a emigración, que poderíamos tratarla de miles de maneiras diferentes, pero nunca hai espacio para todo, a esa idea de que a emigración como un fenómeno da nosa modernidade. Un fenómeno que foi dramático a nivel persoal, pero que foi exitoso a nivel colectivo. É dicir, que nos deu boa parte do mellor do que somos hoxe en día. E iso é algo que temos que reivindicar. E o segundo que queria reivindicar é que para min era moi importante non quedarnos coa idea de que a migración foi algo que xa pasou. A migración non é algo que xa pasou. Eu sou un profesor da Universidade de Santiago. Teño unha relación cos meus alumnos. Doime moitísimo ver que xente preparadísima ten que emigrar. É dicir, doeme moito a nivel persoal e dome moito a nivel colectivo. Toda esa forza que perdemos. Porque eu me acordo que hai anos, é dicir, había algún coñecido intelectual galego que me decía, bueno, pero despois eles salen por ali, collen experiencia e despois volven ca experiencia. Non é certo. Non é certo. Non volven. E cando volven, xa veñen outra guerra. Veñen a outro mundo. É dicir, veñen a outra cousa. O que perdemos hoxe en día é dicir, a migración nos fixo recoñecernos no seu momento, pero a outra cara que tivo foi, de alguma forma, a drenaxe de un montón de sangue nova e de pulo novo. É dicir, que aínda que no seu momento investiu no país, é dicir, nos fixo tamén perder moitas cousas. É dicir, e hoxe en día é un absoluto drama. É dicir, porque formamos a xente, deixámonos a pel para que a xente poida aprender, para que despois poida traballar estupendamente, pois, no meu caso, en xornais de Londres ou en xornais de Estados Unidos ou facer comunicación para grandes multinacionais. É dicir, en vez de poder quedar na súa terra, traballar nese mundo global, pero desde a súa terra e xenerando riqueza na súa terra. Entón, iso é algo que tamén, aínda que na exposición, obviamente, hai unha dimensión histórica, hai unha instalación que é un grupo de maletas e eu insisto moito en que esas maletas o que nos permitían era ver como, en función do seu tamaño, ían cambiando. É dicir, cambiaba a migración, é dicir, o primeiro se iba con grandes baúles porque levabas a tua vida e traías a tua vida, pero non sabías canto tempo ibas a tardar en volver e ibas cargado de cousas, pero quixen, vale, a migración de alguma forma empezou así, no século XIX, ou podemos crear un pouco a lisión de que empezou así, pero a migración hoxe en día é unha mochila de Decathlon, é un voo de Ryanair. Eso sigue sucedendo. Entón, o gran desafío para nós como sociedade é como recuperar a esa xente, como traer a esa xente ou como vincular a esa xente. É dicir, pero por nós, por eles, por todos. É dicir, non nos podemos permitir como sociedade drenar a nosa sociedade. Hai unha cousa tremenda, e con eso non me quero liar moito máis, pero son da Pobra do Caramiñal.
Entón, pois intento ir, non estas semanas, pero intento ir polo menos cada 15 días, vou os domingos por ali, sempre pois damos un paseo antes de xantar e imos pola vila, é dicir, tomamos o aperitivo, os vermús, pois nos numerosos bares que temos na Pobra do Caramillal, non? E fago eso todo o ano. E hai un día no que iso é diametralmente distinto. É dicir, a xente que me topo todo o ano, a maior parte da xente, é xente da miña idade para arriba. E algunha xente nova. E chega o 24 a noite boa, ou chega fin de ano, pero sobre todo na noite boa, e de repente vas polas rúas da Póbora, o mundo é totalmente diferente. O que hai moitísima xente nova, xente que non ves en todo o ano. Eso é o que perdimos. Porque toda esa xente nova está noutros lugares. A veces pode estar en Galicia, pero moitos deles están en Madrid, están en Alemania, ou están en diferentes lugares. E iso é un grave problema para a nosa sociedade e non sei hasta que punto acabamos de ser conscientes del. Acabamos de ser conscientes del. Paco, moitas grazas. É dicir, eu a paixón sí que a teño, é dicir, porque intento creer no que falo e no que conto. É dicir, comenta Alberto García Roldán, efectivamente, é dicir, unha das solucións é se non se pode manter, se a Igrexa non pode manter o patrimonio, e aquí estamos falando xa non só do patrimonio moble, como dicimos na novela, non no Anxo Negro, senón tamén, sobre todo, no patrimonio inmoble, e estou pensando en gran medida no que está pasando ca Reitorais, que para botarse as mans á cabeza. É dicir, o que está pasando con todos os edificios das Reitorais. Bueno, pois a Igrexa non pode co patrimonio, é dicir, que ese patrimonio ten que ter vías de ser incorporado e ser reformado e ser trasladado a outros lugares para facilitar que poida ser visto, non? Eu coincido. Pero tamén eso, temos que ter en conta que a Igrexa, eso está nas igrexas, pero as parroquias teñen algo que decir e as comunidades teñen algo que decir. E aínda que esa comunidade en este momento sexan 25 veciños, algo teñen que dicir con respecto ao seu patrimonio. Son eles tamén os que teñen que ponderar o equilibrio entre conservación e devoción, entre a proximidade e a devoción. É dicir, como digo, a xente do mundo rural se retiras un santo, tamén está retirando parte do seu mundo, parte do seu ecosistema e do seu imaginario cultural. Entón, non hai unha solución moi fácil, non hai unha solución moi fácil para todo isto, polo menos eu non a teño. E creo que hai que ir traballando moito os casos a nivel particular. É dicir, ver moito diferentes modelos de xestión. Na novela, para concluir, fago unha apoloxía de como moitas veces as comunidades galegas solucionaron por elas mesmas os seus problemas. É dicir, e para iso teñen moito máis poder do que a veces pensamos. Botan man de contactos, das súas redes, das redes dos humildes, que chamo eu. É dicir, da xente que tes en diferentes lugares, non? Da que podes botar man como rede de contactos, non? Entón, creo que moitas veces hai que aprender de moitas veces como esta xente xestiona o seu rural. Na parroquia da estrada da que vos falaba ao principio, que é Barcia, eles denose conta, a parroquia ten unha serie de obxectos de memoria maravillosos. Que ten un reloxo da escola que como eles eran moi bons carpinteiros, mercaron o reloxo en Suiza, pero eles fixeron a caixa do reloxo, vale? A principios do século XX, teñen, pois unha serie de obxectos de memoria. Entón, esos obxectos, para evitar os conflictos de onde se gardan, para que estiveran mellor guardados, pois colleron os meteron na igrexa. Pero eles son os primeiros que cheguen e, oye, isto está na igrexa, pero isto non é de igrexa. Isto é da parroquia. Entón, cada parroquia de alguma forma deseña tamén formas de protexer. Entón, eu creo que moitas veces as intervencións públicas teñen que ser naqueles sitios nos que xa non hai posibilidade de que a xente poida desenvolver tamén sistemas ou mecanismos, ou ben para axudar a esa xente a perfeccionar os seus mecanismos, non? E todo isto. De verdade que levo 1h10 falando, dando trallas sen falar, sen parar. Eu darvos moitísimas grazas por estardes aí. Non vi moi ben as estadísticas, pero as preguntas que fixestedes son moi interesantes. Quizás é moi interesante se isto do confinamento vai para longo, que se queda dentro de 15 días ou así, poidamos facer outro clube de lectura, pois, por exemplo, co Exército de Fume, ca miña outra novela. Para min é un enorme placer estar con vos, de alguma forma, ainda que estemos un pouco separados por ordenadores, sinto a calor, me gustaría tamén darvos algo tamén do meu cariño,
e do ben que me sinto falando cos lectores. Nada, moitísimas grazas por todo o que fixestes e por estartes aí seguindo esta charla. Ata luiño.